Ola, son Óscar de Dacón e quería felicitarle as festas a todos os veciños, familiares e amigos de Dacón. E desexarlle unha boa entrada de ano. Deseo unhas felices festas e un próspero ano novo para todos os veciños do Carballiño, para a miña familia, para o meu grupo Orfeón e para todos. Moitos besos para todos. Feliz ano. Ben, desexalle un bon Nadal, unhas boas festas a toda a veciñanza do Carballiño, tamén aos nosos veciños que están fora, polo mundo adiante. Moita felicidade co ano que ven, pois que sexa un pouco mellor que este, o 2020. Bueno, pois eso, moita saúde, moita suerte, moito amor, ata o ano que ven. Boas festas. E a vos e a todos, e a todos os ciudadanos do Carballiño, que para mí son como pais todos, porque eu fui un niño deles. Boas festas e felicidades.